A pesar da solicitude reiterada deste grupo municipal de intentar dar impulso e dinamizar a nosa histórica feira dominical, o certo é que vemos que dende a pandemia e a posterior reorganización feita por este goberno, a nosa feira atópase nun declive absoluto. Teñen pensado establecer algunha iniciativa que dé incluso impulso real á feira e ao comercio local? En caso de resposta afirmativa, díganos cales son as mesmas. En caso negativo, poden incluílo na súa ruta de traballo, se que existe. O declive, como vostedes lle chaman, non entendemos moi ben a que se refiren, excepto a demagoxia que nos teñen habituados. Pero si é pola falta de postos, ten varias explicacións as que os concellos pouco ou nada poden facer. Unha delas é que moitos non veñen por enfermedade e outros por xubilación, e algún outro que marchou para outras feiras que coinciden ca nosa. A pesares diso, dende o equipo de goberno conseguimos traer novos postos, como se pode constatar. Así que, coa ironía co que din que dende que se reorganizou foi un declive, non é por culpa do goberno, ao contrario. O goberno traballou para regularizar e facer cumprir coas ordenanzas municipais e dar así resposta ás demandas de moitos dos asistentes da nosa feira. Por outro lado, non entendemos que ten que ver a feira dominical co comercio local, xa que este é o que realmente o Concello intenta... Señora Carvalho, non sei que ven esa falta de respeto hacia a compañera que está falando. Se vostede non sabe o que é a feira dominical co comercio local... Non ten nada que ver a feira... Non ten nada que ver. É que pisa pouco negreta. Bueno. Sí. Disculpe pola... Pídele un respeto, vale? Sí, disculpe, pídele disculpe. Por outro lado, non entendemos que ten que ver a feira dominical co comercio local, xa que este é o que realmente o Concello intenta apoiar e se apoia con todo tipo de actividades e eventos que se realizan no noso pobo. Dende o Concello sempre estamos abertos a todo tipo de iniciativas, campañas, propostas, como xa as que se levan a cabo ao longo do ano. Seguiremos apostando polos eventos importantes que traen xente e repercuten na economía do comercio e da hostelería. Festas populares, Entroido, Nadal, Feira do Románico, Carreira Popular, eventos deportivos, etc. Que, volvendo a as matemáticas, cando decían e se ensalzan en que conseguimos atraer novos postos, se permite que marchen 10, igual en 2... Pero que non é que permitamos, a non se nos jubilan 5, 6 ou 7 de repente, a resposta permitimos marchar. atraindo novos postos. Claro, evidentemente. As circunstancias, ás veces, hai que facer algo máis para que non marchen os postos, non creamos que son... Home, voulle pedir a xente que se xubile. Non se trata todo de xubilación, se trata disso. Xubilacións e enfermidades. Non é certo. Maioritariamente xubilacións e enfermidades. Os datos están aí. E así de paso comproben en que ten que ver a feira dominical co comercio. Imos domingos e a Policía Local fai comprobación posto por posto e están aí os informes. Unha última cousa, respecto a intromisión ou a exigencia de respeto que lle rendía antes a señora Carvalho. Gustaríame que tamén ás veces, cando dende a bancada atrás hai comentarios mofas ou bufos, que tamén exixen o mismo respeto. Señor Suárez. Voy a deixar a miña compañera Cristina por remato, se me permite. Nada, eu quería saber se vostedes, se desaparece a feira dominical, non creen que se vai ver afectado o comercio local? Pero por que vai desaparecer a feira dominical? Non, porque non vai desaparecer a feira local. Pero se desaparecese, verías afectado o comercio local ou non? Non ten que ver unha cousa con outra. Non ten que ver unha cousa con outra. A xente que se chega ao Concello para ir á feira dominical e consume no comercio local cada domingo, non hai unha relación directa. E non fai pola semana tamén? Claro, eso pasaría igual en outros concellos que non hai feira aos domingos e o comercio non hai os domingos. Exactamente. Cerran os comercios en outros sitios porque non haxa feira. Hai sitios nos que non abre directamente porque non hai. Porque non abren o domingo. Bueno, se non hai feira, se non houvese feira dominical aquí, dubido que o comercio local abrise no horario no que abre, porque precisamente abre nun horario no que está a feira dominical activa. Eu vou dicir, como traballadora que fundou un comercio local, que o domingo de feira, o domingo de feira, facíase moito máis nunha mañá que o mellor en un ou dous días durante a semana. E agora non. De todas formas, a nosa pregunta era... A nosa pregunta era se teñen pensado alguna iniciativa que en outros concellos sí que o están levando a cabo. Que me contestou? Demagoxia. Que era demagoxia, vale. Que digan vostedes, e remato, que digan vostedes que a feira dominical, tal e como están apuntando as miñas compañeras, que a feira dominical non afecta o dinamismo do comercio local, me parece sumamente grave. Unha, porque por coñecemento, e outra,
creo que precisamente o día de máis actividade social de Negreira é o día que hai feira. Bueno, son dos dous. Actividade social... Sí, pero a actividade social empeza pola visita á feira. Pola visita á feira, non solamente o día das eleccións. Podo fazer un inciso sobre esta pregunta? Sí, por suposto. É evidente que o comercio local e a feira van da mão. Iso é evidente. É evidente, canto máis xente hai na feira, máis traballo o comercio local. Ben, e viceversa. Pero tamén é certo que nunha feira como a de Negreira, porque lle cambios un posto a unha persoa 10 metros para atrás ou 2 metros para diante, non é motivo por que marche. E digo eu, porque eu tamén estou nunha feira e traballo nunha feira e vou a unha feira. E se for unha feira como a de Padrón e me cambias para parte de trás do espolón, pois aí tería unha queixa. Pero nun recinto como o de Negreira, que ten 60 metros por 30, porque che cambien de primeira fila a terceira, non che influi nada, porque a xente fai o ruido. Para ele é suficiente para decir, e é verdad, moito decir eu porque é verdad, este caso concreto estaba na entrada da feira e mandaron por ao final. E os que somos de Negreira, o recorrido que facemos da feira é a cortar, porque antes, alá ao final, non había puestos. E acortábamos, el se queixaba de que ni siquiera ao final iba. Eu vou todos os días, todos os domingos á feira, e dou a volta a toda a feira e non me levo 2 minutos. Bueno, siguiente, cada vez menos. Pregunta do Benega.